Desde hai varias semanas están a producirse verteduras de augas fecais sen depurar en diferentes puntos da cidade de maneira especialmente intensa en Bouzas. É unha situación reiterada que supón un clarísimo incumprimento da normativa ambiental e tamén das obrigas do Concello de Vigo e da Acuaria na xestión do saneamento da nosa cidade. E, sobre todo, estamos diante dunha inxustificada agresión ambiental contra un ecosistema privilexiado como é a Ría de Vigo. Transcorrida máis dunha semana da última denuncia formal e pública feita por parte da Plataforma de Defensa da Ría de Vigo, o Goberno Municipal de Vigo aínda non fixo absolutamente nada. E é por iso que o Bloque Nacionalista Galego vimos de solicitar formalmente, a través dun escrito dirixido ao alcalde Abel Caballero, de que se nos informe de maneira detallada de todas as actuacións por parte do Concello, singularmente por parte das Concellerías de Medio Ambiente e de Fomento, diante destas verteduras ilegais e intolerábeis que se producen dende a propia rede de saneamento do Concello. E pedimos expresamente tamén que se nos facilite acceso ao expediente e a toda a documentación municipal sobre estes feitos, co obxectivo de coñecer en detalle que fixo ou que ten pensado facer o goberno local. Desde o BNG cremos que non ten xustificación que o desleixo do goberno de Caballero siga literalmente a enmergar a nosa ría. Xa abonda de tratar o noso litoral como un vertedoiro.